Principalmente creo que un dos riscos é o tema da privacidade, non? Un pouco a perda desa privacidade que antes nos parecía máis blindada e agora é complicado de xestionar. Decidir máis ou menos que é o que se traslada aos outros sobre min na rede, creo que é algo importante. Eu, en canto ás prácticas nocivas, sigo ca xente moza, non? O sexting, o grooming e demais, non? Modalidades. Bueno, mándame unha foto, mándame, desvístete un pouco máis, es para ti, para mí, demuéstrame que me quieres, isto é que o estamos vendo constantemente, non? Mandas a foto, mandas o vídeo, logo esa parelliña, lóxicamente, pues, se deixan e ao cabo de uns días nos encontramos que está circulando por toda a rede, todos os amigos, todas as amigas ven ese vídeo, non? Despois xa ven o problema maior e iso dá lugar incluso a suicidios. Outro día o falábamos con efectivos da Guardia Civil en unha mesa de coordinación que dos suicidios que se producen debido a estas causas.